Pedro Sánchez evita asumir responsabilidades, descarta dar un paso ao lado e nega corrupción xeneralizada no goberno e no PSOE. O PP reclamalle eleccións e Xunts dille que dimita. Horas despois de que Sánchez comparecese no Congreso, a súa muller acudía aos xulgados a entregar o pasaporte, unha medida cautelar imposta polo xuíz. E acaban de transcender novas mensaxes entre José Luis Rodríguez Zapatero e a súa secretaria. O expresidente do goberno díxolle que lle gustara a intervención de Leire Díez, pero que lle preocupaba a Aldama. O informe da UDEF tamén revela que Zapatero cobrou 200.000 euros a través dunha sociedade pantalla por influir ante o goberno de Bolivia. As baleas surcan de novo as augas galegas. Científicos de Vigo avistaron grupos de polo menos 10 cetáceos, polo que se constata a recuperación da especie. Son fundamentalmente rorcuais, pero tamén viron baleas azuis e xorobadas. Cambiou o tempo. Nas últimas horas caeu pedrazo en distintas vilas galegas e os ceos pasaron a estar cubertos na maior parte do país. A ola de calor deu paso ás treboadas. Que tal? Boas noites. Enfrontamento entre Pedro Sánchez e Feijóo no Congreso a conta da corrupción. O presidente do goberno nega as acusacións e descarta convocar eleccións ou marchar. O líder do PP acúsao de corrupto e espétalle que non dimite por falta de dignidade. Lo he dicho, lamento, pedí perdón. Pedro Sánchez pide perdón, pero desmárcase. Jamás conocí ni hubiera tolerado ninguna de estas prácticas. Culpa a oposición de estender a sombra dunha corrupción xeralizada. Que ya les digo, señorías, no existe. O presidente intenta enviar a mensaxe de que os casos están focalizados e xiran alrededor dun grupo de persoas que foron apartadas. Nega financiamento ilegal do PSOE. El Partido Socialista no se ha financiado irregularmente. Pecha filas con Zapatero. Su trayectoria política explica la confianza que nos merece, que me merece a mí personalmente. Atribúe os casos que lle afectan a súa familia a mentiras. Sobre acusaciones infundadas, sobre un patrón de acoso y de derribo. E tira por terra calquera posibilidade de disolver as Cortes. No todos los políticos ni todos los partidos somos lo mismo. Para mí la pregunta no es si debemos continuar. La pregunta es cómo no vamos a continuar. 30 segundos tardou Feijóo en descargar toda a munición. Esto no son piedras en el camino, esto es su corrupción. ¿Qué hace todavía ahí en el escaño de presidente del gobierno? O líder do PP exíxelle que convoque eleccións. Usted es el nexo político corruptor. E mentres dispara con dureza contra os socios por seguir sostendo o Executivo. ¡Qué soberbia! ¿Y cuánta indignidad hay en los grupos que apoyan al gobierno? Deberíamos echar a este gobierno con una moción de censura. Por mí, hoy mismo. Acusa a presidenta Armengol de ter secuestrado o Congreso. Esta, que nos amordazó el Congreso. E lamenta o dano que di se lle está facendo ao país. Usted no dimite simplemente porque no tiene dignidad. Nada más, señoría, nada más. A comparecencia de Pedro Sánchez non convenceu a case ninguén. Tanto na esquerda como na dereita consideran as explicacións insuficientes, pero o presidente non cede e descarta adiantar eleccións. Se sustenta solamente en el y tú más. As explicacións dadas por Pedro Sánchez non satisfán os aliados, empezando polo propio socio de goberno, por Sumar. Ferraz tiene que dejar de ser un problema para este gobierno. E aínda que sí critican a actuación de algúns xuíces, Y es que no tot es loafer, señor presidente. e poñen de exemplo a recente condena de José Luis Ábalos. Usted lo sabía. Así que menos caritas, ¿eh? Y no me cuenten milongas. Contestoulle no turno de réplica. Condenados. Para mí las ilegalidades de José Luis Ábalos pues son particularmente dolorosas. Os socios aproveitaron para meterlle presión ao goberno dende o PNV. Nosotras no estamos aquí para salvar su gobierno u otro gobierno de España. Ata Podemos. Sabe perfectamente que su ciclo ha terminado. E tamén Bildu e o BNG. Non imos dar un cheque en branco a ninguén. Dejen de resistir y pasen a la ofensiva. A todos eles contestoulle Sánchez. Gobernar no es resistir, estamos de acuerdo, pero tampoco es desistir. Non vai desistir adiantando as eleccións. E ante iso, Junts sorprendeu a Cámara cunha nova proposta. Senyor Sánchez, apartis i deixi que aquest Parlament posi algú
Pídelle a Sánchez que se aparte, que deixe que o Parlamento vote e escolla un novo presidente. Podería ser do PSOE ou independente. No se anden por vericuetos, señorías. Si ustedes quieren presentar una moción de censura con el Partido Popular y con Vox, háganlo. O PP tamén cualificou de ocorrencia a proposta lanzada polos de Puigdemont. E pouco despois de que Sánchez comparecese no Congreso, Begoña Gómez acudía aos xulgados a entregalo o pasaporte. Como en anteriores ocasións, accedeu en coche a través do garaxe. É a primeira vez que a esposa dun presidente do goberno español ve restrinxida a súa mobilidade. O xuíz Peinado prohibiulle saír de España e impúsolle a obriga de comparecer cada 15 días en sede xudicial. Begoña Gómez irá a xuizo acusada dos presuntos delitos de tráfico de influencias, corrupción nos negocios, apropiación indebida e malversación de caudais públicos. Un novo informe da UDEF revela que o expresidente Rodríguez Zapatero cobrou 200.000 euros a través dunha sociedade pantalla por influir a favor dunha empresa peruana ante o goberno de Bolivia. Os investigadores consideran que se trata dun novo indicio de tráfico de influencias que reforza o papel de comisionista internacional de Zapatero. A axenda de Rodríguez Zapatero, incautada no rexistro da súa oficina, detalla reunións con altas esferas políticas de Bolivia para influir a favor dunha empresa peruana que fora condenada no país por competencia desleal. A secuencia de mensaxes do expresidente coa súa secretaria revela contactos co anterior presidente boliviano, con 2 ministros e co procurador xeral do Estado para mediar políticamente no asunto. O informe indica que Zapatero cobrou 200.000 euros por esa intermediación a través dunha empresa de marketing que a policía considera unha sociedade pantalla para o cobro de comisións. A UDEF infire que este movimento apuntala os indicios de que Zapatero lideraba unha organización criminal dedicada ao tráfico de influencias e atribúelle á súa secretaria un papel relevante nas xestións. As mensaxes do teléfono de Gertrudis Alcázar, tamén investigada, revelan que, tras a detención de Julio Martínez, Zapatero pediulle que recopilara as facturas que tiña con análise relevante, as súas viaxes a Venezuela e todos os seus movimentos desde 2020, cando comezaron as xestións de Plus Ultra para captar axudas públicas. Tamén que en abril de 2025 lle indicou que apuntara unha reunión en Ferraz con Félix Bolaños e con María Jesús Montero. No chat hai referencias incluso a Leire Díez, o día da súa primeira comparecencia. Zapatero e Gertrudis din que lles gustou a súa intervención. A defensa de Zapatero está estudiando accións legais pola filtración da axenda do expresidente e de mensaxes privadas coa súa secretaria. Pois o empresario Julio Martínez acaba de ser citado a declarar como imputado no caso Plus Ultra. O xuíz atribúelle un papel clave na trama, presuntamente liderada por José Luis Rodríguez Zapatero. Considera que executaba as instruccións directas do expresidente do goberno e que se encargaba do entramado societario para canalizar os fondos da trama cara a Zapatero e as súas fillas. Julio Martínez está citado na Audiencia Nacional o próximo 21 de xullo. A concelleira de Soria, investigada por 6 delitos pola súa presunta participación nunha trama de contratos ilegais, dimitiu do seu cargo e renunciou á súa militancia no PSOE. Fixo tras declarar diante do xuíz que a deixou en liberdade argumentando razóns de responsabilidade persoal e institucional. O PSOE xa pedira a súa suspensión cautelar de militancia e a apertura dun expediente informativo. Abelardo de las Priellas será o novo presidente de Colombia tras recoñecelo candidato da esquerda, Iván Cepeda, a derrota electoral nuns comicios moi disputados. Tras varios días de incertidume, o aspirante esquerdista, ocupado polo actual presidente Gustavo Petro, foi rotundo ao asegurar que de las Priellas é o novo presidente. A súa decisión, segundo dixo, está motivada por un acto de responsabilidade democrática e polo desexo de paz no país. Keiko Fujimori confirma o seu triunfo nas eleccións presidenciais do Perú. Co preto do 100% dos votos escrutados, a candidata da dereita e filla do expresidente Fujimori consegue alcanzar a presidencia tras varios intentos. Foi un resultado moi asustado que aínda non recoñece o candidato esquerdista Roberto Sánchez. A elección de Fujimori pon fin a unha larga etapa de inestabilidade no país e completa o xiro á dereita en América Latina.
Un home foi detenido na Coruña por presuntos malos tratos á súa parella. O detido foi apresado despois de guindarse por unha fiestra dun primeiro piso situado na Agra do Orzán. Polo momento, descoñécese o estado de saúde da vítima. O presunto agresor tivo que ser trasladado ao hospital baixo custodia policial despois de saltar pola venta. Unha persoa tivo que ser escarcerada despois de emborcar co seu coche en Tui. O sinistro tivo lugar na A55, á altura da parroquia de Pazos de Reis. O condutor quedou atrapado no interior do vehículo cunha man inmobilizada. Foi evacuado a un centro sanitario cunha fractura e varias lesións. O suceso non afectou o tráfico. E estas son imaxes do barco que encallou no río Ulla, á altura de Catoira. Trátase dunha embarcación duns 13 metros de eslora dedicado ao uso turístico, pero nese momento non levaba pasaxeiros a bordo. As correntes do río eran fortes e acabaron levando o barco contra unhas pedras onde segue varado á espera de que o retiren, aproveitando a próxima preamar desta madrugada. Cae unha banda de atracadores que roubou as caixas fortes de 7 bancos só no mes de xaneiro. A investigación vinculaos tamén co asalto a un hotel en Sanxenxo onde fixéronse pasar por axentes da Garda Civil para cometer o delito. Van a polos 6 integrantes da banda de atracadores que en marzo de 2025 asaltou un hotel de Sanxenxo. No rexistro atoparon algunhas das prendas, emblemas e armas que utilizaron no asalto para facerse pasar por gardas civís. Dixeron que ían realizar un rexistro por drogas e marcharon con 40.000 euros da caixa. A audacia do atraco foi o detonante dunha investigación conxunta da Policía Nacional e da Garda Civil que permitiu desmantelar este grupo criminal. A especialidade da banda era forzar con pinzas hidráulicas as caixas fortes dos bancos e marchar con elas. Así atracaron 7 entidades só en xaneiro, incluso 2 nunha mesma noite. Con esta modalidade lograron un botín superior aos 300.000 euros, pero tamén lles atribúen o roubo dun establecemento de compravenda de ouro de onde marcharon con outros 100.000 euros. Para cometer os atracos usaban coches de alta gama roubados, con matrículas falsas ou duplicadas que eles mesmos fabricaban. Operaban por toda España e xa están en prisión. Entre os múltiples delitos de que os acusan está o de usurpación de funcións. No Carballiño, a Garda Civil detivo 2 persoas que mantiñan secuestrado a un home o que agrediron tamén para reclamarlle unha débeda. Patricia Vilar. Si, os dous detidos xa ingresaron en prisión por orde do xulgado de garda daqui do Carballiño. Están investigados polos delitos de secuestro, de agresións, de ameazas e tamén de tráfico de drogas. Son un home de 30 anos e unha muller de 28. Foi o luns pola tarde cando os axentes atoparon nun domicilio un home que levaba retido dende o sábado. Tiña múltiples lesións e relatou que lle reclamaban unha débeda de 500 euros e que Medios aéreos e terrestres de emerxencia participan na extinción dun incendio de gran magnitude no polígono industrial de Yecla, en Murcia. O lume, que deixa unha columna de fume visible en varios kilómetros, orixinouse nunha nave de palés e calcinou polo menos outras 2 naves, unha dela de calzado. Unha persoa resultou ferida leve. Tamén na localidade toledana de Yuncle, un amplo dispositivo de efectivos de bombeiros traballan para sofocar o incendio declarado contra o mediodía nun almacén de chatarra. As lapas, que afectaron as instalacións dun punto limpo, provocaron unha forte explosión e xeraron unha densa columna de fume que obrigou a confinar os veciños dunha urbanización próxima. E xa comezan a caer os primeiros trebóns tras tantos días de altas temperaturas. Está activada unha alerta laranxa por risco de que poidan ser fortes no sur e no centro de Lugo, pero boa parte de Galicia segue sufrindo aínda agora as consecuencias desta vaga de calor temperá. Parece que a calor dará unha tregua, pero en media Galicia aínda non se nota. Mondoñedo acadou os 40 grados e Ourense repetiu 39. Queixanse os locais e os turistas. Es imposible dormir por la noche. Ayer hoxe es un bochorno flipante. Ha sido exagerado en todos los sitios, porque se hacía pesado el estar aquí. Hace muchísimo calor para un sitio que no está preparado para este calor. En casa. Dormir, comer, dormir, está. Así de cobizadas estaban as sombras en Allariz e os que teñen casa en Calvos de Randín, Xinzo ou Baltar saben que polo menos descansarán pola noite. Ahora é horrible, de medo. ¿Y aquí?
Ai, aquí isto é unha gloria. Pero xa son moitos días de vaga de calor e demasiado cedo. Este ano o verano veo moi cedo, vai ser máis largo que outros anos. Estamos no mes de junio e, pois, cando viño agosto, se isto sigue así, asarémonos. As bretemas aliviaron a calor no litoral atlántico. No vivimos aquí, venimos hoy a pasar el día a unas piscinas, porque en Vigo no hacía moi bueno. Pero en Ortegal e a Mariña repetiron temperaturas por riba dos 30 graus, pero as que non están afeitos, e o exceso de calor trouxo os primeiros trebóns. A Xunta activou alerta laranxa por treboadas no sur e no centro da provincia de Lugo. Esta calor tamén se nota no campo. As vacas están producindo ata 3 litros menos de leite cada día. Por iso os gandeiros están instalando sistemas de ventilación. As de leite figuran entre as granxas de vacún onde os animais acusan en maior medida as altas temperaturas propias dunha vaga de calor. Para facerllela máis levadeira ás vacas, os gandeiros recorren a diferentes sistemas, dendo o máis básico ata o máis sofisticado. Hai explotacións onde se refría o gando con auga e outras teñen instalados ventiladores e incluso aspas que conseguen baixar o termómetro varios graus. Empezamos montando 15 ventiladores e a día de hoxe debemos ter sobre 24 ventiladores. Estamos cambiando, digamos, estes que son un poquinho de aire forzado aos de aspa, non, que moven moito máis o aire. Temos uns ventiladores e cando fai así calor, pois prendémolos para que funcionen e estén algo máis frescas. Nos amañamos fácil, é dicir, regámolas de vez en cando cunha mangueira porque non hai outra solución. Nas vagas de calor, a produción láctea reséntese cunha baixada de ata 3 litros por animal cada día. Cos sistemas para refriar a temperatura, os gandeiros non só conseguen minimizar este efecto, senón que ademais poden chegar a reducir o número de xornadas necesarias para que as vacas recuperen a produción normal. Baixaban xo mellor en unha semana 10 litros e depois non che recuperaban os 10 litros, che recuperaban 4, 5, 6. Temos unha vez de 33 litros e agora son de 30. Non sabes, que a calor é o que te digo, 3 litros. De non se aplicaren estes sistemas para aliviar a calor do gando en intensivo, os animais sufrirían en maior medida. Pola súa parte, as explotacións poderían chegar a perder miles de euros en función do número de cabezas de cada granxa. Por moito que un fagalista se deixe todo preparado, sempre hai unha última compra de urxencia. Este festivo, máis dun puido salvar o despiste grazas ás tendas que abriron as súas portas. Hoxe, 24 de xuño, é festivo en toda Galicia e os supermercados están pechados, polo que en caso de apuro non queda outra que tirar das tendas pequenas de barrio ou dos 24 horas. Hai unha serie delas por toda a cidade, non? As que podes recurrir. Venho a buscar 2 botellas de vino que se me olvidaron. Pan. Y se me acabó porque al trabajas todo el día, no me da tiempo para ir al súper ni nada, pues estas tienditas pues salvan muchísimo. Lo necesario, lo del día a día, esto es una tienda que cuando tú vas a hacer algo te hace falta esto y viene y lo busca. Os produtos son un pouco máis caros, pero asumibles. A ver, €1 más da igual, porque si te salva de tener un pan, de hacerte un bocadillo o llevarte un bocata para el trabajo, pues da igual. Ao ser este un festivo que baila no calendario, é doado que a moitos se lles pasará por alto. Sorpresa levan os que veñen de fora e atopan todo pechado. Y no podemos hacer nada, teníamos que hacer compras y no podemos, y mañana tenemos que volver. Na outra cara da moeda están os que teñen que traballar todos os días da semana. Sí, que duro, ao final perdes días de ca familia, bueno, todo. Compénsalles porque fan máis caixa. A ver, realmente sendo, sí, sincero, sí, os días festivos hai máis xente. Iso sí, os horarios de apertura en moitos dos casos son un pouco máis reducidos. Solo abrimos pola mañán, pechamos antes e sí, de 9 a 2 abrimos, máis reducido. Hai uns minutos comezaban as rebaixas nas aplicacións e páxinas web das tendas das grandes cadeas, entre elas Inditex. Cada vez son máis os que compran pola internet. De feito, as previsións apuntan a que imos gastar de media €270 por persoa. Iso sí, os que prefiran ver a roupa antes de mercala terán que esperar a mañá para aproveitar estes descontos nas tendas físicas. Un ano máis, Galicia celebrou a noite máis curta e máxica con lume e encontros arredor das cacharelas. O momento máis esperado, por exemplo, na Coruña, foi a queima desta gran falla de máis de 13 metros que ardeu ante a mirada de milleiros de persoas. Entre ritos e tradicións, todo o país volveu deixar atrás todo malo para empezar de novo. Colle erva gateira, aurego, erva cabreira.
Centos de devotos achegáronse hoxe a Lalín no Día Grande da Romaría da Virxe do Corpiño, unha celebración declarada de interese turístico de Galicia con moito arraigo na provincia de Pontevedra. Alejandro Álvarez. Si, Antía, como cada 24 de xuño foron moitos os romeiros os que se achegaron ata este santuario. Algúns deles únicamente para gozar da troula, pero outros moitos veñen ofrecidos á Virxe, por exemplo, para pedir pola súa saúde ou tamén pola súa protección. Ao longo de toda esta xornada celebráronse diferentes misas, pero sen dúbida o momento máis emotivo viviuse este mediodía cunha fermosa petalada e tamén coa procesión na que moitos aproveitaron para cumprir coa tradición de pasar por debaixo da figura da Virxe. E os xeados non son simplemente un refrixerio, nin se toman únicamente no verán. Dende hai máis dunha década consumímolos en calquera estación do ano, sobre todo cando son artesáns e saudables. Estamos en Deseo, en Vigo, que usa leite da granxa Pazos en Mazaricos, que ten un obrador en Compostela e onde todos os xeados son sen gluten. Porque a tendencia da maioría das xeaderías é a de ofrecer unha gran gama de sabores máis a lobo chocolate ou a fresa e que sexan a vez productos saudables. Irnos por el camino natural, artesanal, por supuesto, y seguir manteniendo los sabores gallegos, manteniéndonos siempre fieles a los sabores también de cada lado, que la avellana sepa avellana, que el pistacho sepa pistacho, igualmente las frutas, mandarina, que se sienta el sabor. Creo que somos mucho más conscientes ahora de lo que tomamos y del impacto que tiene nuestro cuerpo y nuestra salud. Pues antes teníamos ahí poquísimas opciones, ¿no? Un poco de frutas y chocolate y lo que había. Y ahora hay tantas opciones. Así que mira, cando era nena non se comían helados. Porque Lola ten 91 anos e das primeiras xeaderías que lembra en Vigo é esta, a Capri, que en maio cumpriu 70. Abriuna un italiano dos Montes Dolomitas no ano 57, cando os xeados só se vendían no verán, e a carta non incluía cero azucre ou cero gluten e sabores como os de hoxe. Sésamo tostado. Eso es, hacemos el helado con la semilla de sésamo negro, y sale un helado pues muy rico. Y nosotros tenemos un sabor muy peculiar que es el Dolomiti. Eleva ricota importada do norte e pistacho. As baleas volven á costa galega. Científicos de Vigo traballan en 2 proxectos e constatan unha certa recuperación da especie. Avistaron grupos de 10 exemplares. Son fundamentalmente rorcuais, pero tamén viron baleas azuis e xorobadas. Científicos do IEO de Vigo levan 3 anos estudando a presenza de cetáceos nas Rías Baixas. No verán, os afloramentos costeiros fan que proliferen pequenos crustáceos, un manxar para as baleas. En esos momentos las ballenas se pueden ver más cerca de costa y es lo que ha ocurrido y por eso en determinados momentos las podemos observar pues a 8, 10, 12 millas de costa. A fotoidentificación permite saber que algún destes exemplares ven do Mediterráneo. Cos drons toman mostras biométricas e do sopro, que aporta información sobre o seu estado de saúde. Algo que tamén fan cos delfíns. Los epitelios, los restos epiteliales de tejido respiratorio que ellos liberan y de otros microorganismos que tienen dentro de los pulmones, en este caso. Y ahí podemos hacer estudios de la microbiota, podemos hacer estudios genéticos del propio individuo, estudios hormonales. En Galicia calcúlase que entre 1920 e 1985 cazáronse máis de 7.000 baleas. Levamos 4 décadas cunha moratoria que se empeza a notar. Está habiendo, y crucemos los dedos, una paulatina recuperación de esta especie en las aguas gallegas. También esto, pues, para mí en particular, es una enseñanza transferible. O sea, hay otras especies que todos conocemos y hablamos todos los días, cuando no del salmón de la anguila, cuando no de la anguila de la lampreo, cuando no de la langosta. Bueno, pues aquí tenemos un ejemplo de una moratoria que está dando sus frutos. As imaxes foron gravadas con fins científicos e co permiso do Ministerio para a Transición Ecolóxica. E hoxe viaxamos a Tarredes. Esta pequena vila mariñeira ben podería ser escenario dunha película coas súas casas brancas, azuis e de outras moitas cores. Con esta tranquilidade, despedímonos. Ata mañá. Boas noites. Non soñarías nunca ser como a min, é de ver o que tes.
igual con Kenny.